Radio na Biblio. Alumnado de sexto de primaria do CEIP de Celeiro. Recomendacións lectoras Día do Libro. Aos micros están Víctor, Lucía, Cristina e Aldara. Julia, Ainara, Mateo e Nuno. E nos controis de música e son Cristian e Celia. Benvidos e benvidas á Rufosoño, a Radio Escolar do CEIP de Celeiro. Estamos aquí un día máis para falarvos sobre un tema interesante. Como ben sabedes, abril é un mes cheo de conmemoracións no ámbito escolar. O 1 de abril foi o Día das Artes Galegas, o 7 o Día Mundial da Saúde e o do 22 ao 26 a Semana do Libro, data na que nos imos centrar hoxe. O alumnado de quinto e sexto de primaria non imos estar no centro durante esa semana, porque temos unha viaxe a Salduero, donde estaremos 5 días nun campamento de inmersión lingüística, de inglés. Desta viaxe falaremosvos noutro programa para contarvos canto aprendimos e todo o que fixemos alí. Volvemos á Semana do Libro. O día 19 ven visitarnos Anxo Moure, un coñecido contacontos que se dedica a realizar actividades cómicas e divulgativas, e que se considera un atrapador de contos e defensor da natureza e o seu coidado. Estamos impacientes por escoitar as súas historias. Pero, ademais disto, o alumnado do cole vai facer unha serie de recomendacións a nivel lector. Hoxe imos contarvos os nosos libros favoritos, por si queredes anotar estas futuras lecturas. Eu quero recomendar o libro de Invisible, do autor Eloi Moreno. Trata dun neno que sufre bullying no colexio e a xente do seu redor que ve o que lle está pasando non fan nada por axudalo. Os protagonistas son M.M. e o neno invisible, acosador e vítima dunha situación espantosa. A min gústame moito, xa que é moi entretido e está basado nos feitos que poden ocorrer en calquer centro educativo. E temos que estar preparados para non calar e axudar a quen o necesite. Eu recomendo o libro Cuento de buenas noches para niñas rebeldes, de Elena Favilli e Francesca Caballo. Trata dunha selección de historias de mulleres que destacaron por algo e que loitaron pola igualdade. E cada unha ten a súa propia historia revolucionaria. Das mulleres que aparecen no libro, as que máis me gustaron son Amelia, que foi aviadora, Irena, heroína de guerra, e Frida Kahlo, que foi unha recoñecida pintora. Eu recomendo este libro porque ensina a traballar e pelexar polo soño que teñas e así algún día poderás conseguilo. Eu recomendo Escarlatina, a cociñeira defunta, de Ledicia Costas. Trata dun neno chamado Román que quere ser cociñeiro e polo seu aniversario mércanlle unha cociñeira defunta, chamada Escarlatina. Román viaxa con ela ao inframundo para cociñar e alí ve ao seu avó e viven moitas aventuras xuntos. A min este libro gustoume porque me encantan as aventuras e, sobre todo, cociñar. O libro é moi entretido e mantén a trama ata o final. Eu recomendo un libro titulado Parche, xa que se pode ler desde pequeno e ensina moitas cousas, como por exemplo que hai que tratar ben aos animais, que acoller pode cambiar a vida dun animal, etc.
A min sempre que o leo faime chorar, xa que é un conto moi triste e bastante bon. Eu estou seguro de que quen o lea vai quedar encantado con el. O libro que eu recomendo hoxe é Mecanoscrito da Segunda Orixe, de Manuel de Pedrolo. A novela trata dun apocalipsis mundial, no que só sobreviven moi poucas persoas. Ten dous protagonistas, un adolescente de 15 anos e un neno de 11. A adolescente é atrevida, loitadora e moi respectuosa co que aínda existe e co que vai suceder. O neno é moi calado, amable e sentimental consigo mesmo e coa súa compañeira. Gustoume moito porque é un libro futurista e apocalíptico, o meu xénero narrativo preferido. Recomendo porque é moi intrigante, de acción inesperada e en galego, que é o que máis aprezo da novela. A min gústame moito o libro O monstro de Cores, de Ana Llenas. O protagonista é un monstro e gústame este libro porque fala das emocións, de cando se está triste, feliz, asustado. Eu recomendo este conto porque é moi divertido aprender sobre as emocións a través das cores. Por exemplo, alegría, amarelo, tristeza, azul, medo, negro e amor, rosa. E ata aquí o noso programa de hoxe. Espero que vos gustase. Ata pronto.